Grazas, señora presidenta. Bos días. Señor presidente, supoño coñece un grande constitucionalista, Balser, que defende que todo é lexítimo, todo vale, vulnerar os dereitos fundamentais, arrasar dende a política, converter a política mesmo nun espectáculo, como vostede fai, sostido nunha maioría absoluta. E isto, señor Feijó, é o que vostede representa. Pero o que o espectáculo que vostede acaba de facer aquí, aí fora, ninguén yo cree, señor Feijó, ninguén yo cree. Eu vou empezar, efectivamente, citando un grande e solemne discurso que vostede emitiu o día 5 de setembro do 2006 nesta Cámara, cando gobernaba Emilio Pérez Touriño. Vostede dicía solemnemente: «Señor Touriño, unha vez controlado o lume, é a hora de falar de política». Efectivamente, señor Feijó, é a hora de falar de política. Agora, cando vostede nos di que quere despolitizalo todo. Agora, cando vostede nos di que nos momentos difíciles, nas catástrofes como a de Angrois, como a dos lumos do noso país, cando se demostra a eficacia dun goberno. E vostede, señor Feijó, está errado. Nos momentos de catástrofe, o que se demostra é a eficacia dos servicios públicos, da calidade dos profesionais que prestan eses servicios públicos. E vostede di agora que quere despolitizar a súa xestión. E non yo vamos a tolerar, señor Feijó. Mire, é política ter a política forestal que vostede ten. Ninguna. É política, señor Feijó, privatizar os servicios de emerxencias. É política, señor Feijó, ter reducido a mitade dos brigadistas do noso país. É política, señor Feijó, ter un entramado empresarial de tal calibre que non seríamos nin capaces de decir aquí todas as empresas: Inaer, Nanuteña, Trasa, Seaga, Brif, suma e sigue. É política non ter un mando único de coordinación, señor Feijó. É política o desastre forestal que vostede ten, e é política e un problema estructural a súa ineficiencia do Partido Popular, 27 anos no goberno, de abandono do noso monte. Señor Feijó, por que, detentando Galicia o 7,7% da masa forestal do Estado, por que Galicia ten o 45% do lumes do conxunto do Estado? Non me diga que unha responsabilidade individual. Por que? Mentira. Mentira, como di a Fiscalía Superior do Tribunal de Justiza de Galicia, e ademais é unha burla á cidadanía. Señor Feijó, por que, dende que vostede privatizou os servicios de emerxencia, se triplicaron os lumes? É un dato seu, non é noso. Por que, señor Feijó? Por que hai un negocio do lume, señor Feijó? Quere explicalo, señor Feijó? Pode dicirnos se vai a cambiar a lei de montes, se vai a consensuar a cos actores, vai a cambiar a lei de emerxencias, vai a cambiar a política forestal, vai a facer algo aparte de negocios, señor Feijó? Ten a palabra para respostar o presidente da Xunta. Dice vostede, señoría, si vamos a rectificar a actual política forestal propiciadora da vaga de lumes que se sucede en cada ano. Señoría, vostedes teñen o claro. Galicia arde por culpa do PP. Bueno, esa é unha forma de concluir cale a súa proposta. Señoría, lle recordo que os dous anos de maiores lumes da historia de Galicia foi 1989 e o ano 2006. Non gobernaba o PP ningún dos dous anos. O cual non significa, por suposto, que nos asumamos toda a responsabilidade, nin que este trasladando a responsabilidade total ao resto do goberno. Dos gobernos tripartito ou do goberno bipartito. Señoría, o que está claro é que para vostedes os culpables son os que apagan e os inocentes son os que prenden. Non estamos de acordo, señoría. Reitero, a Galicia non arda, Galicia queimana. E vostede debería de saber, na inmensa maioría das ocasións, o monte o queima. Señoría, vostede ahora fala outra vez de intereses económicos. Se fala de Traxa e de Seaga. Pero é sorprendente a súa ignorancia. Traxa é unha empresa pública do goberno de España. Seaga é unha empresa que fixo o bipartito cando estaba no goberno e ahora me dice que nos privatizamos a extinción dos lumes. De Aurora Boreal, señora. De Aurora Boreal, señoría. De Aurora Boreal. É que o problema é non saber. E cando non
Personal contratado por las administracións públicas. Todo, salvo que vostede entenda que a UME e o Exército tamén este privatizado. E entonces, como é natural, nesas cousas non pode entrar. Señoría, señoría, o problema que ten vostede é que se equivoca de enemigo. Mire, señoría, os criminais non se lles para con políticas forestais. Os criminais se lles para coa lei, coa policía e cos xuíces. E por eso, os criminais que prenden lume a Galicia, non os vamos a parar, por moito que teñamos que mellorar, e eu o primeiro que acepto a política forestal. Pero permítame unha cuestión, señoría. A primeira lei de montes que se aproba en 32 anos de autor... de autónoma. E se quere vostede coller o balance o inventario forestal de Galicia nos últimos 10 anos, iniciado dende o ano 2001 e o ano 2011, os pés, é dicir, as árbores en Galicia, creceron un 30% e as frontosas un 42%. Vaya rematando, presidente. Con independencia de que teñamos que mellorar, estamos mellorando a pesares de non contar para nada coa súa axuda e coa súa unidade que volvo a reclamar. Moitas gracias. Moitas gracias. Réplica, perdón, silencio, por favor. Réplica da señora Díaz Pérez. Sí, unha primeira cuestión, señora presidenta. Supoño que vai a retirar da orde de sesións o calificativo de ignorante. Supoño que vai a retirar do diario de sesións. Isto é unha cuestión de orden. Supoño é un calificativo e pido que paren o tempo. Non, e non bromee, señora Prado, con machismo. Señora Díaz, está vostede na resposta á súa pregunta e non dialogue, por favor, e resposte. O tempo está... Estou planteando unha cuestión de orde, me están insultando. Non, está respostando. Non lle faltei o respeto, señor presidente, nin o insultei, así de claro. Estou facendo unha pregunta, señora presidenta. Vais a retirar do diario de sesións o calificativo de ignorante? Porque señora Díaz, non llevo a respostar. Señora Díaz, continúe co seu tempo. Xa vexo a presidencia que temos nesta Cámara, señora Rojo. Efectivamente, esta é vostede. Moi ben, empezo co meu tempo. Supoño que me van a parar o tempo, señora. Bueno, mire, retiro a pregunta. Isto é indecente. Isto é indecente. Mire, señor Feijó, sabe... Pero isto é demasiado. É que é alucinante. Silencio, fieras, por favor. Silencio, miedo, por favor. Por favor. Señor Gómez Alonso, silencio, por favor. Eu alucino. Quedanlle 52 segundos. Señora presidenta, isto é indigno. Indigno, señora presidenta. Indigno. Señor Feijó, ¿sabe vostede que foi na época romana cando naceron os servicios de extinción de incendios? Efectivamente, o Magno Augusto, non o sabe porque é un ignorante, efectivamente. Pero vostede, señor Feijó, claro, un ignorante, señor Feijó, un ignorante. Pero vostede, lonxe de parecerse a Augusto, parécese a Craso, señor Feijó, a Craso. Os montes. Que necesitou das brigadas para queimar os montes. Ese que vostede tamén defende, na Nutaña e na ER e un lote de empresas. Señor Feijó, vai a rescatar os servicios privatizados de emerxencias e forestais. Vai a facelo. Señor Feijó, vai a mudar as leis que hai no noso país. Señor Feijó, vai a deixar de facer estas declaracións deshonestas. Fíxese, en agosto, la campaña de fuegos é extraordinariamente positiva. Este é vostede, señor Feijó, un autor auténtico ignorante, o Craso da política galega. Arrasa cos nosos montes, señor Feijó. Non ten a palabra xa. Non ten a palabra xa, señora Díaz. Ten unha chamada a orde. Me parece moi ben. Faga o favor e tome asento que xa non ten a palabra. Ten a palabra para a réplica o presidente da Xunta.
Señoría, eu non vou a pedir que desapareza o diario de sesións a palabra ignorante, porque é o termo máis cariñoso que me ten adicado a portavoz de AGE durante todas as sesións de control. Por lo tanto, señoría, si en algo faltei a señora, o retiro. Pero eu pido que conste a palabra ignorante hacia min, porque creo que vamos mellorando. Señoría, reitero, a primeira lei de montes que se aprobou en Galicia foi neste goberno. É verdad que fixemos moitas cousas, todos xuntos desde o ano 1987, ese do dictamen que falaba vostede, do presidente Albor, por unanimidade da Cámara, sería bo, señor Vázquez, ou polo menos o que toque, que podamos concretar máis propostas como aquela do ano 87. E dende o ano 87 aprobamos unha lei de montes por primeira vez en 30 anos nesta legislatura, en agosto. E esa lei de montes vamos a desenvolvela con dous decretos en exposición pública. Señora Gallego, supoño que vostede poderá facer alegacións. Aproveitamentos forestais, primeiro decreto, e instruccións de ordenamento forestal, segundo decreto. Señoría, nesa lei se dice que os propietarios teñen que limpar as súas fincas. Está de acordo ou non? Desa lei se dice que os montes veciñais en man común teñen que adicar o 40% dos seus ingresos a repoblar e ordenar o monte. Está de acordo ou non? Nesa lei se dice que o 100% da venta da madeira por todos os propietarios se teñen que adicar a repoblar o monte. Está de acordo ou non? Señoría, o inventario que lle decía, o inventario forestal, por eso de coñecer entre todos e saber un pouco máis entre todos, dice que o número de árbores en Galicia é un 30% máis que fai 10 anos. E dice que o volumen con cortiza é o 45%, e que as frondosas medraron un 42%. Señoría, o que é fundamental, como é natural, é... Mire, cando vostedes apoyaron unha emenda do Partido Socialista, e o dixen o seu compañero do BNG e o meu tamén, o señor Jorquera, a emenda número 342 no presuposto sabe en que consistía, señoría, en rebaixar 2 millóns de euros o programa de extinción de lumes forestais. E parece moito que gastamos, señoría, o programa de prevención e extinción de lumes forestais, 2 millóns de euros menos. Bueno, a política forestal súa é esa e a nosa é previr máis e ser máis efectivos nos lumes. O 76% dos lumes... Fomos capaces, o servicio de extinción, en apagalo en menos dunha hectárea. Estamos coa metade do número de hectáreas ardidas. E se vostede me dice, estou contento, non, plenamente insatisfeito. E plenamente preocupado hacia o futuro. Por que, señoría? Porque eu permítame que lle faga unha pregunta. Primeiro, négome a asumir que queimen o monte galegos todos os anos. Primeira cuestión. Me nego. E segunda, Galicia vai a ganar a batalla contra o lume, con vostede ou sin vostede. Vaya vamos rematando, a gañala. Presidente, pero por favor. Sí me gustaría saber de que lado están vostedes. ¿De que lado están vostedes? ¿Dos culpables ou dos inocentes? ¿De que lado están? ¿Dos incendiarios ou dos que apagan o lume? ¿De que lado están? ¿Dos que atentan contra a vida o patrimonio? Dos galegos, témate, ou presidente, por os favor. Que silencio, os señora que atentan Díaz. Contra a vida e o patrimonio dos galegos. Señoría, de que lado están? Pido que se me diga de que lado están. Non vou a considerar señora o que vostede Díaz. Me pregunta, porque chegar á conclusión de que un grupo político está a favor de resistencia témate, presidente, galega por é favor. Lamentable. Moitas gracias, señoría. Continúa.